Bo día, moitas grazas pola vosa presenza outro venres máis nesta conferencia de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos a celebrar na que mobilizamos 2,6 millóns de euros para infraestructuras e investimentos en concellos. O detalle, 385.000 euros para instalacións xeotérmicas na Cañiza e na Illa de Arousa, 380.000 euros para a mellora da mobilidade peonil na estrada provincial 5.201 en Arbo, 610.000 euros para a mellora da seguridade viaria na EP 1202 en Marín e 1,2 millóns de euros do Plan Máis Provincia para financiar que 7 concellos da provincia impulsen investimentos, afronten gasto corrente e contraten persoal. E comezamos falando xa ao detalle de cada unha destas cuestións e o facemos por eficiencia enerxética, porque hoxe abxudicamos os traballos para dotar de instalacións xeotérmicas sostibles en edificios municipais nos concellos de A Cañiza e a Illa de Arousa por valor de 385.000 euros. Para estes dous proxectos contamos con axuda europea do programa DUS 5.000, unha axuda que ascende a 350.000 e o restante, hasta os 380.000 euros, é aportado pola Diputación e os concellos. No caso da Cañiza, o investimento total é de 215.000 euros para unha actuación que se vai a realizar na Casa do Concello. En concreto, vaise a sustituir a actual caldeira de gasóleo por un sistema de xeotermia no que se inclúen o cambio de radiadores. No caso da Illa de Arousa, un orzamento de 170.000 euros, traballarase no centro sociocultural situado no complexo das casas modernistas e vaise instalar unha bomba de calor xeotérmica para a calificación e a refrixeración. E seguimos así, dando pasos para reducir a pegada enerxética da nosa provincia e facémolo, ademais, da man dos concellos, implantando medidas de eficiencia enerxética que contribúen ao desenvolvemento económico sostible local. E agora continuamos falando de obras, neste caso no Concello de Arbo, porque axudicamos por un valor de 380.000 euros as obras de mellora da mobilidade peonil no treito antigo da estrada provincial EP 5.201 Arbo, Cabeiras, Barcela, na contorna da Igrexa de San Sebastián de Cabeiras de Arbo. Isto trátase dunha obra que xa falei algunha vez e que vai a contar con financiamento do 100% da Diputación, porque o 20% que lle correspondía ao Concello aportar o fixo en base ao Plan Máis Provincia 2024. E que imos a facer? Nesta estrada vamos a reordenar e a mellorar a contorna e os espazos públicos no ámbito da Igrexa no campo da festa, incluindo o viario de acceso a ambos equipamentos nun tramo de case 270 metros. E aí vaise a renovar o pavimento, mellorar os sistemas de drenaxe de auga e servizos básicos, e vaise cambiar o mobiliario urbano e tamén a parte de xardinería. E trátase dunha actuación moi importante que vai a mellorar un espazo singular no Concello de Arbo e que vai a beneficiar a todos os veciños, a que na actualidade a plataforma está moi irregular e non hai espacios axeitados para os peóns, dando lugar a situacións de risco e inseguridade. E seguindo falando de estradas provinciais, tamén hoxe aprobamos o proxecto para a mellora da seguridade viaria na estrada EP 1202 Seixo, Santo Tomé de Piñeiro, en Marín, cun orzamento de 610.000 euros. As obras vanse a realizar nun treito de máis de 2 kilómetros e inclúen a reposición do firme, a mellora da drenaxe e outros traballos de sinalización vertical e horizontal. O noso obxectivo, como sabedes, é salvagardar a debida prestación do servicio público viario e mellorar a seguridade viaria na totalidade da rede de estradas provinciais. En ese camiño seguimos avanzando con actuacións como estas dúas que vimos de aprobar na Xunta de Goberno que celebramos hoxe. E remato xa cos asuntos da Xunta de Goberno que teñen que ver co Plan Máis Provincia e que implica importantes investimentos en concellos da provincia, porque aprobamos 1,2 millóns de euros dos que se benefician 7 concellos: Arbo, Caldas de Reis, Catoira, Lalín, Alama, Meis e Mondariz Balneario.
como todas as semanas, nas notas de prensa que remitiremos, pois irá a información detallada ao concreto de cada unha das súas actuacións, pero estes 1,2 millóns de euros tradúcense en 100.000 euros para Arbo, o abeiro da liña 1, para a reposición do muro e mellora do vial en Abelenda, e case 185.000 euros para Lalín, tamén o abeiro da liña 1, e aquí vai a ser para a mellora da mobilidade peonil na EP 6007, Goleta, Cercio, Estrada, Rodobrántaga, unha actuación que é no seu conxunto de 610.000 euros e que vamos a financiar ao 100%, porque non fai moitas semanas estivemos asinando tamén ali un convenio no lugar de Cercio e agora se lle suman estes 185.000 euros do Plan máis Provincia 2025. E tamén en Lalín, na liña 2, na de gasto corrente, aprobamos 90.000 euros. E logo, para a liña de activación de emprego, aprobamos preto de 1 millón de euros para a contratación de 56 persoas desempregadas nos concellos de Caldas de Reis, Catoira, Lalín, Alama, Meis e Mondariz Balneario. Así que vedes que avanzamos cada semana no reparto de recursos para os concellos de menos de 50.000 habitantes, o abeiro do Plan de Obras e Servicios, o máis provincia, o plan máis ambicioso da historia da Diputación, dotado con 48,2 millóns de euros e donde xa levamos distribuídos 7 millóns de euros. E pola miña parte, pois era o que tiña a ben trasladarvos, e non sei se tedes algunha pregunta para formular. Sí, efectivamente, esa estrada, en base aos antecedentes que hai, pois, si se levan producido accidentes importantes, unha vía que nutre a zona do Barbanza para enganchar ca AP9, pero tamén, lóxicamente, pois, os usuarios de concellos de Catoira, Valga e demais. Nós, toda actuación que conleve mellora da seguridade viaria e peonil lle damos preferencia. En este sentido foi unha das cuestións que quixemos analizar para adoptar vías de solución e que sexan técnicas, que sexan viables técnicamente, tendo en conta pois, tamén a tipoloxía do terreo no que se desenvolve ou se desenvolverían esas actuacións, onde hai pendentes importantes e demais. Efectivamente.